Hoxe o Bloque Nacionalista Galego estamos a realizar un reparto informativo no barrio do Calvario dentro da campaña Máis buses, menos multas, coa que o BNG o que estamos a reclamar é a mobilidade que merece a cidade de Vigo, unha mellora sustancial do sistema de transporte público, coa mellora sustancial do servizo de bus urbano. Queremos que Vigo conte dunha vez por todas un servizo de bus á altura da maior cidade de Galiza, dunha grande urbe de 300.000 habitantes, e diante da ameaza da oportunidade perdida que quere impoñer Abel Caballero unha nova licitación privatizada deste servizo, nos dicimos que a cidade non pode volver perder esta oportunidade de dotarse dun sistema de transporte que conecte de verdade o conxunto da nosa cidade cun novo mapa de liñas que vertebre o conxunto dos barrios e parroquias, que aposte por incrementar de maneira sustancial os servizos, non só recuperando as máis de 250 frecuencias de servizo de bus que están recortadas dende o ano 2020, sino tamén despregando medidas novidosas como a nosa proposta de poñer en marcha unha grande liña cero que conecte dende Navia a Teteis e que sexa un elemento vertebrador, esa grande liña que permita mellorar os tempos, acortar os tempos de traxecto e, dende logo, incrementar sustancialmente as frecuencias. Temos importantes reptos, pero unha grande oportunidade, e nese sentido, BNG, vamos a iniciar o vindeiro luns unha rolda de actos públicos, de encontros abertos coa veciñanza, para presentar a nosa alternativa, as medidas coas que queremos que Vigo se dote desa mobilidade á altura da nosa cidade. Unha rolda de encontros que vamos a iniciar precisamente no barrio do Calvario, o vindeiro luns, a partir das 8 da tarde, nos locais da Asociación Veciñal do Calvario, e no que queremos poñer en énfase na idea de que sí hai alternativa, de que non podemos seguir a conformarnos cun servizo de bus que non é unha alternativa real ao uso do coche privado. Nunha cidade na que se producen cada día máis de 300.000 traxectos, desprazamentos con vehículo particular, nunha cidade que ten o maior parque móvil, xa non só do conxunto do Estado, sino de toda a Península Ibérica, 1,5 vehículos por cada 2 habitantes, que provocan ruído, que provocan máis de 600.000 toneladas de emisións contaminantes ao ano, nunha cidade na que estamos a padecer cada vez máis a congestión do tránsito, dende logo que o quere ofrecer o BNG é unha alternativa ao uso do coche, en lugar de penalizar con multas, con ese, dende logo, lamentável modelo de zonas de baixas emisións que quere impoñer Abel Caballero, a que non se pode permitir a compra dun vehículo híbrido ou eléctrico. O debate non é sustituir coches de combustión por coches híbridos ou eléctricos, senón que o repto que temos como cidade é dar unha alternativa real, e iso pasa por dimensionar un verdadeiro servizo de bus urbano en Vigo.